Veciños de Cospeito piden medidas para reducir a elevada sinistralidade nun perigoso cruzamento de estradas na parroquia de Roás. Nese punto, 2 persoas resultaron feridas nun novo accidente que ademais é o segundo en 15 días. A piques de sentar á mesa para o xantar, os veciños desta casa de Cospeito víanse sobresaltados polo estrondo dun forte golpe. Souberon que era un novo accidente de tráfico. E de repente sinto un golpe tremendo. E salgo afora e digo, ala, un accidente, como sempre, porque fai cousa de 15 días, 15 ou 20 días, houbo outro dunhas veciños de aquí. E entonces eu cada vez que sinto un golpe salgo afora. En dous rapaciños, isto eran marroquís. E despois outros 3 eran africanos. E, bueno, que houve aquí un despliegue porque pensaron que un señor marroquí estaba atrapado no coche, pensaron que non o daban quitado, en isto que, bueno, viñeron os bombeiros, pero ao final non fixo falta. Residen fronte á perigosa encrucillada da estrada Lugo 113 en Roás, onde bateron frontolateralmente 2 vehículos. Viven con medo polos constantes sinistros. Vivimos de sobresalto en sobresalto e eu teño moito medo porque non é a primeira vez que se nos meten na casa. Da outra vez que pasou, metéronsenos no jardín, desfixéronnos todo. Nun dos coches viaxaba un matrimonio de mediana idade, ambos resultaron feridos e foron trasladados en ambulancia ao Hospital Lucus Augusti. E o segundo accidente en 15 días nun vial que une Castro Ribeiras de Lea con Abadín, nun treito recto con moitas interseccións e cambios de rasante. Detrás dos sinistros hai varios factores como exceso de velocidade e non respetar a sinalización. Que os que veñen do lado do movimento teñen que facer 2 estos e non fan máis que un. E métense á carretera, entre que se despistan un pouco e que se meten á carretera e que lles ven outro e os leva por diante. Aí hai moitos sitios de onde salir e hai que cruzala rápido, salir rápido do stop, porque se aparecen os coches do lado de Castro aparecen enseguidita encima. Eu creo que son despistes, aquí nesta zona sempre hai moitos cruces, moitos desvíos, tráfico hai moito, a velocidade, pois, a maior parte das veces é bastante exagerada, moi desproporcionada, porque hai moitos vehículos agrícolas que van á súa velocidade. Os veciños piden medidas para rebaixar a alta sinistralidade. No pasado mes de febreiro, no mesmo lugar, batían 2 coches e os turismos invadían o xardín desta vivenda, tamén co resultado de 2 hospitalizados.